Ben, imos dar comezo a esta sesión extraordinaria. O primeiro sería a ratificación da inclusión no orden do día deste punto ao non se celebrar e non ter ditame da comisión informativa. Entón, sométese a votación, votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, hai unanimidade, entón pasaríamos a falar do único punto do orden do día, que sería a aprobación inicial do crédito extraordinario 3-2019. Ten a palabra o Concelleiro de Facenda para defender a proposta. Bueno, na documentación que se vos remitiu está a descripción básica do expediente de modificación e o expediente número 3 de modificación de decreto. O importe é 228.916 euros. Esta modificación vaise financiar con remanente de tesourería para gastos xerais de 2018 e a finalidade da modificación é atender facturas do ano 2019, do presente exercicio. O gasto que se atende é todas as áreas, é dicir, desde policía, tráfico, protección civil, urbanismo, limpeza, cemiterio. Bueno, pudechedes ver na relación que se vos mandou que atende, digamos, a todas as áreas e programas de gasto, non? Camiños, museos, biblioteca, etc. Hai un programa de gasto que ten un gasto máis significativo, que é o referido a saneamento, e que importa a cantidade de 61.680 euros, e foron obras diversas de saneamento, algúns na parroquia de Isorna para cruzar a estrada, bueno, actuacións diversas de saneamento. En fin, atende a todos os programas de gasto do Concello. Na relación, pudechedes ver a relación concreta de facturas. Polo xeral son facturas de un importe, bueno, pois desde 100 a 2.000, 3.000 euros, salvo as facturas correspondentes a saneamento, que son de máis volumen. O propio expediente inclúe tamén o que é a fiscalización de intervención, e na fiscalización de intervención chámase a atención sobre a posibilidade de que este gasto afecte a estabilidade orzamentaria e a regla de gasto. E chámase a necesidade, unha vez máis, de mellorar a disciplina orzamentaria. Neste sentido, indicarvos que desde o Departamento de Facenda, que isto despois será comunicado ao resto dos departamentos e a corporación, estáse traballando desde o propio departamento na concreción de medidas para a mellora de execución do gasto, unhas medidas que teríamos que intentar traballar e cumplir a partir de inicio do ano que ven, dun de xaneiro de 2020. Tamén se está traballando na proposta de medidas para a mellora dos recursos dos departamentos da área de economía. Estas medidas incluiríanse no orzamento de 2020. Outra medida que se propón desde o Departamento de Facenda é priorizar a aprobación da liquidación de 2019 e do orzamento de 2020. E pídese que isto se poda realizar e executar no primeiro trimestre de 2020. E tamén, desde o Departamento de Facenda, en canto non se aproba o orzamento, daránse instruccións aos departamentos e ás áreas sobre os lindes decreto con arreglo ao orzamento prorrogado e instruccións de gasto para a execución do gasto. Bueno, entón, isto é, por unha parte, as propostas para atender os requerimentos que nos fai intervención,
E xa para concluir a exposición do punto, indicarvos que o que se propón para a súa aprobación, primeiro, aprobar a tramitación por vía de urxencia, que eso só aprobamos antes. Segundo, aprobar o expediente que se describiu 3 de 2019 por valor de 228.916 euros. Esta cantidad de gasto sería con cargo remanente de tesourería dos gastos xerais e sería para atender as facturas de 2019. Terceiro, primeiro, aprobalo. Segundo, aprobar a modificación co detalle que acabo de decirvos. Terceiro, expoñer a público o expediente e expoñelo tamén por procedemento de urxencia, polo prazo de 8 días. O procedemento de urxencia é para poder executar o pago deste gasto neste exercicio, no ano 2019. Entón, por iso é necesario facelo polo procedemento de urxencia e, polo tanto, o prazo de exposición a público será de 8 días. Cuarto, no suposto de que non se presenten reclamacións, o expediente quedará definitivamente aprobado e listo para tramitarse. E quinto, dar conta do aquí acordado a intervención municipal. Nada máis, queda exposto. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Boas tardes. Bueno, moi boa exposición, Tobías, pero está claro que se di unha cousa e se executa outra. Nós vimos insistindo neste tema de que, bueno, as facturas, por suposto, que está claro que as hai que pagar, e as hai que pagar nun plazo razoable. O que non é, polo menos, normal é que se tarde máis dun ano e despois se traia aquí que se faja unha exposición dos problemas que ten e se queira trasladar conforme non estamos moito de acordo de pagar facturas. O que non estamos de acordo desde o Grupo de Rianxo en Común é en pagalas tan tarde. É dicir, por suposto que hai que pagalas, pero non nestes plazos. Porque, se non recordo mal, en outubro aprobouse un crédito extraordinario de máis de 500.000 euros para pagar facturas do 2018. Hai menos dun mes, nos orzamentos do 2019, se inclueu unha partida de 100.000 euros, ou algo máis de 100.000 euros, para pagar facturas tamén do 2018, pero que foran entregadas no 2019. E agora vimos con outro crédito de 230.000 tamén para pagar facturas do 2019. É dicir, que en cuestión de 5 meses, máis de 800.000 euros en facturas pendientes entre 2018 e 2019. É bastante, en torno ao 60-70% desas facturas supera ampliamente máis de 14 meses de atrasos. Bueno, dino ben claro os técnicos municipais que insisten que na falta de disciplina orzamentaria. Está claro que se houbera uns orzamentos en plazo e en forma, pois non teríamos este problema ahora con estes créditos, xa que polo menos ou sería moito menos, xa que teríamos polo menos reservado unha boa parte para poder pagar estas facturas en plazo. Tamén nos sorprende a posición do Partido Socialista, que hasta agora tamén era bastante crítico, bueno, bastante non, pero un pouco crítico sí que era co goberno polo tema destas facturas. É dicir, bueno, non sei cal será a súa posición, non creo que cambiase moito de postura, máis que, claro, o pertencer agora ao goberno. Supoño que agora xa lle dará a volta á historia e
e volverán coa mesma historia de que, sí, hai que pagalas, por suposto, pero, desde logo, nós o que non estamos de acordo é en facer este tipo de créditos para pagar unhas facturas con máis dun ano de retraso. Tendo en conta que detrás desas facturas hai autónomos e hai tamén pequenas empresas. Polo tanto, a situación que lle está facendo o equipo de goberno está estrangulando a estes autónomos e a estas pequenas empresas. Polo tanto, desde logo, desde Rianxo en Común, sí que estamos de acordo en pagar as facturas, sí que creemos que esas facturas xa terían que estar pagas. O que non estamos de acordo é co retraso este de máis dun ano para pagar todo tipo destas facturas. Polo tanto, nós votaremos en contra. Moitas gracias. Gracias. Boa noite a todos e a todas. Respecto da postura do Partido Socialista, sigue sendo a mesma. Tobías dixo que estábamos a traballar en medidas de disciplina e contención do gasto, execución do orzamento, que, aínda que non teñamos un orzamento elaborado como debía de ser, que xa estuvera casi ultimado e para entrar en vigor a 1 de xaneiro, pódese traballar con uns orzamentos, pero prorrogados, cunha disciplina de gasto, sendo rigurosos no compromiso de gasto, e entendemos que temos que aprobar este crédito extraordinario, por suposto, canto antes, porque, se eu non teño entendido mal, se non o facemos neste exercicio, pois, como que morrería eses cartos e non poderíamos abordar o pago desas facturas, que son traballos feitos, facturas collidas por orden de antigüedade, e que, co remanente de tesorería que nos resultou do ano pasado, que eran eses 700.000, e dos que en outubro, como fixo usted referencia, fixéronse un crédito extraordinario de 500.000 e agora quedaban estes 200.000 para recoñecer outras facturas, como vimos a ver agora na relación. Simplemente decir que a postura do Partido Socialista é a mesma, por suposto, que estamos aquí para colaborar, como creo que vostedes, en que en Rianxo se fagan cousas nin perxudicar, por suposto, os que traballen para nós, e canto antes poñernos nesa dinámica de que podas ir facendo un traballo e aos poucos meses pois pagalo, pero para iso temos que facer varias cousas, entre elas ao mellor reforzar tamén os servicios de intervención, porque ali de intervención a Secretaría, porque é ali onde tamén moitas veces con tanto traballo que teñen, pois os pasos e os prazos pois son difíciles de cumplir. Nada máis, dentro do noso grupo vamos a votar a favor. Nos sí estamos de acordo con o compañero Julio. En pouco tempo se recorreu aos créditos extraordinarios con capital xa en 5 meses de 700 e pico 1.800.000 euros. Sempre co aviso de intervención de que hai que poñer moito cuidado cos reparos que se pon intervención, o sea que o tempo que lle dedica tamén avisa e vai avisando constantemente de que hai que ter moito cuidado, pero non xa da hora. E que o tempo tamén, como dicía o señor alcalde, de que a bonanza económica tan aludida en maio e en xunio quedou unha ponderosa. Por lo tanto, nós pensamos que vamos a abstenernos. Ben, como falaron algúns dos intervinientes, pois efectivamente tamén hai que aludir a que moitas destas facturas formaban parte dun orzamento que se votou en contra. É dicir, está ben que agora traíamos o discurso, pero tamén hai que aludir que en algún momento que se trouxo todo este volumen de facturas para que fora aprobado, pois houve que, por unhas razóns totalmente lexítimas, decidiu naquele momento votar en contra. É dicir, que uns meses despois se aluda a un prazo determinado tamén quere dicir, efectivamente, que aquí houve quen votou en contra de que moitas destas facturas no seu momento non formasen parte xa dun plan e, polo tanto, non se puderan aprobar. Evidentemente, se leva arrastrando esa situación e este tipo de actuacións, este tipo de puntos de orden do día, o que fan é, efectivamente, poñer sobre a mesa as facturas
diante desa idea que se quere ás veces dar tamén de escurantismo, tráense para que se aproben e para que estean perfectamente á vista para que poidan realizarse os pagos. Ese é o ánimo que hai. Hai unha serie de correccións que se queren facer, pero detrás de todas estas actuacións, moitas delas teñen tamén oportunidades. Eu sempre me referín tamén a que hai determinados servizos que é fundamental facer, hai determinadas actuacións que existen oportunidades de facela, moitas son demandas que fan ustedes, claro, que ás veces nos esquecemos que alguén nos pregunta polas inundacións na Praza de Virxe de Guadalupe, se non se toman medidas, ou se non se toman medidas en determinada pista, ou se non se toman medidas para correxir. Detrás de algunhas desas peticións están estas aprobacións. Están cousas de urxencia, están temas de saneamento, están temas importantes, aproveitando que se fai unha obra de asfaltado, se aproveita para poñer subterráneo e incorporar 4 ou 5 casas que senón obrigarían a dentro dos meses a volver a facer a actuación. Non? É dicir, que hai determinadas actuacións que conforman este crédito extraordinario e que se trae á vista. Non? Evidentemente, a posición sempre é distinta. Tamén teño que decir, vale perfectamente o Partido Socialista para defenderse só, que o Partido Socialista, si ben chamou a atención sempre do grupo de goberno cando non estaba nel, de que era corrixir estas cousas, sempre estivo a favor de votar para pagar as facturas. Quero dicir que sempre axudou, de alguma maneira, entendeu o mecanismo. Por outra parte, é un mecanismo que está na lei, perfectamente legal, polo tanto, se trae aquí para a súa aprobación. E insisto, moitas veces hai actuacións que ustedes nos demandan, nos requiren, incluso nos afean cando non se fai determinada actuación, e cando se fai, pois porque a factura ven despois de prazo, porque non había crédito para facela. Pois eso tamén está aí. Non? En todo caso, eu creo que describí o Concello de Facenda unha serie de actuacións. Unha delas, traer os orzamentos en tempo. A segunda tamén, falar da liquidación, de facela en tempo, para que nos dé un maior marxen de maniobra e non nos vexamos na obriga de, a estas alturas do ano, ter que andar con estas actuacións, mas tamén todos somos responsables do que votamos en determinado momento. Eso tamén o teño que dicir porque é a realidade. É dicir, podíamos ter aprobado boa parte destas facturas nun momento determinado que preferimos ou porque nós non soubemos traelos antes de tempo, esa parte tamén está aí, pero tamén porque a oposición, pois tamén en determinado momento, votou o que quixo, porque lle parecía que aprobar uns orzamentos en período de eleccións, pois que era dar carga ao equipo de goberno. O que non pode ser é que con ese argumento, que é un argumento evidentemente electoral, pois despois o volvamos a usar para argumentar en contra, non? Ou se está ou non se está. Naquele momento non se estivo a favor de votar e de incluir isto todo. Entón, vale, os discursos tamén hai que modulalos así. Entón, nese sentido, pois, tamén ser consecuentes co que votamos. Moitas destas facturas dixemos non, no mes de maio, a que foran incluídas dentro do orzamento. Pois, daquelo, pois tamén ven isto. Un pouco responsables tamén se. En todo caso, tráese porque tamén entendemos que hai a liquidez e hai o diñeiro disponible para facer fronte para isto. Non hai un recurso a ningún crédito bancario ou extraordinario ou aumento da débeda, senón que son fondos propios para evitar cargar o orzamento do ano que ven co peso de algunhas destas facturas. É unha maneira tamén de anticiparse e evitar que teña facturas que deberían aboarse canto antes e agardamos que entre este final de ano e principios de ano se poida realizar xa o pago de todas estas actuacións, pero en todo caso que van con orzamentos e cartos de liquidez municipal. Non se recurre a unha petición de préstamo que neste momento só se recurreu a ela para uns pagos extraordinarios dunha actuación concreta como é o Pazo de Rianxiño, ou se acude a ela tamén para financiar as luminarias que se está en pleno concurso para aboar a sustitución das luminarias. O resto faise con fondos propios do Concello. E dito isto, vamos someter a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado coa maioría do PSOE, BNG, abstención do PP e voto en contra de Rianxo en Común. Vistos.